Dende hoxe, poñemos a disposición dos 315 concellos galegos un convenio marco que facilitará a colaboración entre os concellos de Galicia, que permitirá que os concellos que desexen prestar servizos de forma conxunta o podan facer sen necesidade de constituir novos entes administrativos, xa sexan mancomunidades ou consorcios. En definitiva, ofrecemos unha vía para que aqueles concellos que teñan previsto aliarse para prestar mellores servizos públicos, para manter a garantía dos seus servizos públicos a pesar desta crise económica, o poidan facer a través de un modelo administrativo convalidado pola Dirección Xeral de Administración Local sin crear novas institucións ou novos entes administrativos, xa sexan mancomunidades, consorcios ou similares.